Agochada entre outeiros redondeados, a máis de 700 metros de altitude, atopamos unha pequena xoia do sur da dorsal galega. Unha turbeira de montaña. As turbeiras son ecosistemas húmidos, caracterizados polo seu alto contido en materia orgánica e por realizar funcións ambientais vitais nos ambientes nos que están presentes, como control hidrolóxico, corredor biolóxico, mantemento da biodiversidade e no equilibrio das cadeas alimentarias. As turbeiras son, ademais, indicadores de impactos ambientais e, quizáis, a característica máis salientable é que son auténticos arquivos da historia ambiental. As turbeiras están entre os hábitats máis vulnerables á interferencia humana, o que adoita provocar danos irreversibles. Os parques eólicos e as súas pistas, a extracción de turba, as repoboacións forestais ou a gandería extensiva son os perigos que axexan estes lugares tan importantes como descoñecidos.